Todo está prácticamente decidido e finalmente si haberá cambio de goberno en Boiro. O Partido Socialista, co apoio do Bloque Nacionalista Galego, Boiro Novo e ICE Boiro, será o encargado de liderar ese cambio, unha vez que o Partido Popular perdeu a maioría absoluta. O seu candidato, José Ramón Romero, está a manter estes días contactos co resto de formacións que apostan por unha renovación na alcaldía. E todas se mostraron, segundo el, favorables a ese cambio. Sí, a ver, todos os partidos se postularon a nivel prensa de que sí que van a apoyar un cambio de goberno, porque, bueno, o pueblo de Boiro necesita un cabo de goberno, que decir, non só porque estea gobernando o PP, sino un cambio de goberno ante a ciudadanía, que decir, vimos dun goberno nefasto, moi malo, e os boirenses acaban de votar que queren un cambio, un xiro na política de Boiro. Unha vez conseguidos os apoios necesarios para a investidura, falta agora por determinar como se formalizará o futuro goberno. Temos cerrado o tema da investidura e, bueno, e agora estamos traballando nunha segunda fase que é o tema do goberno. Cabe dúas posibilidades, un goberno en solitario do Partido Socialista con acordos de legislatura ou a incorporación das demás forzas no goberno. Agora estamos nunha segunda etapa para traballar eso e definir o que vai a ser o goberno de Boiro. Dende as filas socialistas agardan a que as negociacións estean xa pechadas a principios da semana que ven.